Cando senón que cheguemos a un acordo coa entidade bancaria, por lo que sexa, ou porque nos interesa ese momento retirar esos fondos, porque nos lo dan, ou lo que sexa, que non sei como será. Non va a implicar un contrato de finiquito, eso sí. Quiero decir, unha vez que firmes con eles, vai ser un finiquito e ti non vas a poder pleitear máis porque firmas un finiquito, ou non é, eu cobro isto, pero se hai outra cosa pola que poda pleitear, continuo pleiteando e polo resto, entendes? Se te vai firmar un finiquito, queda imposibilitado cualquier posterior acción legal. O decreto tal e como está conformado supón unha opción alternativa, é dicir, ou é unha vía ou é a outra. É dicir, se se acepta a oferta, en principio, todo fai pensar, con independencia de que despois se poda acudir á vía judicial, pero xa en situación de risco, intentando facer nulo o acordo, que non se poda acudir á vía judicial. É dicir, en principio, se se acepta a oferta, a vía judicial está pechada. Pero, bueno, a ver, na situación de que o acordo fose moi perxudicial, a ver, habrá xente que vai abrir igual a vía judicial, pero non é recomendable. Por eso, o mellor é, primeiro, ver o que ofrecen, cal é a oferta, a mellor oferta que un profesional ou as asociacións, as organizacións, o que falábamos antes, un experto na materia, un economista alternativo á vía bancaria, un abogado, que nos ofrece, é dicir, cal é o mellor acordo? Vale, estou aproximado ou estou moi lonxe do que realmente é? No caso de que sea unha cifra aproximada, pois a opción do acordo extrajudicial pode ser boa. Se non, en ningún caso, eu firmaría e acudiría a vía judicial. É dicir, non faría as dúas cousas, porque en principio todo fai pensar que está pechada esa vía. Pero entendo que van a facer unha reestafa con isto, va a ser un pouco subjeticio, se quer non van a pegarte un hachazo un 20%, pero sí que pode pegarte, pois que te van a firmar un contrato de finiquito conforme tú non podas reclamar a mellor os gastos bancarios ou cousas posteriores que podan sair, que, bueno, logo habría que ver se logo iso é legal ou non é legal, non? Porque evidentemente non te van a meter nada, ou esa forma que han aberto, que han deixado de te poden pagar de outra forma con descontado de la hipoteca, eso tamén é complicado de entender e te poden meter la por aí, te la poden meter, porque la hipoteca es un proceso de un préstamo a muy longo plazo con unas amortizaciones muy complicadas de entender. Tal y como está previsto ahora, se prevé que sea o que te den el dinero en metálico o que se haga una amortización de la hipoteca. Esas son las dos opciones que se bareman que van a suceder cuando ellos hagan las propuestas. Es decir, que te vinculen, que te van a dar, no sé, un valor determinado por el tema de la cláusula suelo en concreto, lo que cobraron, que yo entiendo que tiene que ser bastante aproximado, quiero decir. Yo creo que más o menos la gente que estará un poco asesorada con el tema, o quiero pensar que va a pasar eso. Entonces, que la cifra que ellos vayan a realmente ofrecer a los clientes, que será bastante aproximada. ¿Qué pasa? Siempre puede haber factores o sectores menos informados del tema que a lo mejor serán más perjudicados, pero yo quiero pensar que en principio todos van a pensar que como la vía judicial está abierta, que la cifra se va a aproximar a la cifra real. Pero bueno, con independencia de eso, a la cifra realmente adeudada, o sea que se le debe. Pero con independencia de eso, yo creo que lo mejor es realmente, en caso de que no sea satisfactoria la cifra, o sea, con las expectativas que teníamos de lo que nos iban a devolver, que nos han informado del tema, directamente declinar la oferta. Quería fazer unha pregunta. É o mismo nunha hipoteca de interés fixo que nunha hipoteca aberta? Hipoteca aberta, hai unha segunda parte, había que ver exactamente as cláusulas o condicionado de hipoteca. Que varían según o tipo de interés. Na última, o que pasa é que hai que ver a hipoteca en sí, porque hai un tipo de hipoteca aberta, que é o que comentaba antes, pero díseno entre líneas. Hai un tema que está saindo agora, que empezan a sair tamén as primeiras sentencias, que será a terceira oleada de cláusula suelo, que se chama IRPH. Entón, a hipoteca aberta, moitas delas camuflanse a través do coeficiente de entidades bancarias, que era unha media que se calculaba en determinadas caixas.
que un tipo de interés que fixaban eles como querían, totalmente imposto. Vale. E ese interés deixouse de publicar fai 4 anos, 3-4 anos. Entón quedou nese momento fixa. Por eso, ata esa data era variable, e nese momento quedou fixa. E o último que publicaron no BOE é o que queda e o que rise para o resto da hipoteca. Entón, había que ver exactamente o condicionado da hipoteca e ver en que situación estamos, porque o mellor realmente foi variable ata unha época e hai un momento que empeza a ser fija. Entonces, eso é unha cláusula suelo encuberta, por eso hai que ver exactamente o condicionado. Nese caso, habría que ver a hipoteca. Me parece que non se rixe polo, como se chama aí, o IRPH. o Euribor, non se rixe polo Euribor, se rixe por outro sistema. Sí, me dice IRPH. IRPH. Sí, eso será a segunda fase. Hai unha sentencia que vai sair próximamente. Calculamos, en principio estaba previsto, eu penso que vai sair antes do verano, do Tribunal Supremo. Si está bastante escocido con Europa, en principio pensamos que o Tribunal Supremo que vai a considerar que é cláusula abusiva. Entón, ábrenos o camiño. Se realmente esperan outra vez que Europa despegue o bachazo, por decirlo de alguma maneira, pues quedarnos a esperar outra vez 2 anos. Pero en principio, se o Tribunal Supremo di que é abusiva, que esperamos que suceda, e será nos a vía aberta para que xa formulemos demandas en reclamación masiva. Básicamente, unha das principais entidades que está afectadas é a Caixa, por ese tema. Sí, é o mismo. O IRPH. Porque en Euskadi tamén. Porque eles presumen de feito de que non teñen cláusula suelo en diferentes entidades. Sí, só por puntualizar para que vexades. Isto xa fai un ano aprobamos no Parlamento Galego unha iniciativa nosa para que se anulase este índice de referencia de préstamo hipotecario IRPH. Como decía Isabel, é escandaloso, o sea, eran 56 entidades e facían unha media simple dos tipos de interés que fixaba cada unha e todos sabían que tipo de interés iban a fixar, o sea, con 4 clientes tiña o mesmo peso que outra, como a Caixa que tiña millóns de hipotecas e outra máis que un escándalo. En ese momento, no momento a partir de 2 anos de haber adquirido a hipoteca, os cartos invertidos podía volver a recuperarlos. Entonces, é como se fora unha refinanciación. Non sei se... Eso responde. Sí. Se te estou entendendo correctamente, e por desgracia de hipotecas da Caixa, algo sei, que bueno, eu de feito son afectado bueno, eu perdí a miña vivenda precisamente cunha cuestión da Caixa. Ti falas da hipoteca aberta. A hipoteca aberta é unha modalidade de préstamo hipotecario que comercializa a Caixa con ese nome. Non existe xurídicamente a hipoteca aberta. Eso é un nome comercial que eles lle dan. Dentro desa hipoteca o que che permiten é, a partir de que ti tes amortizado ou tes devolto unha parte do capital que pediches, podes volver a pedirlo. E a cambio deso, o único que che fan é subirte un pouquiño o tipo de interés. E ti posiblemente dirás, bueno, medio punto non é gran cousa. Se multiplicas por 30 anos, medio punto son moitos cartos. O que me parece que teño a sensación, e desculpádeme, que non che respostaron os compañeiros a pregunta, ti falas da hipoteca tipo fixo. Por contraposición coa hipoteca tipo variable. A tua pregunta, se non entendí mal, vale, a hipoteca tipo fixo é legal. Non ten nada que ver nin con IRPH, nin nada. A hipoteca tipo fixo é na que eu, como entidade bancaria, me sento contigo con calquera de vos e pactamos, mira, eu vouche dar a financiación durante os 30 anos que dure a hipoteca a este tipo de interés. Se o tipo de interés sube, non vai pasar nada, se o tipo de interés baixa, non vai pasar nada. Ti sempre vas pagar o mesmo exactamente dende a primeira cuota ata a última. Isto, pendente de que algún dos compañeiros me corrixa, ata onde eu entendo, é perfectamente legal. Sempre cando ti non foras enganado, se te explicaran as alternativas, etc. Non, eu falo polo tema da Caixa dunha hipoteca aberta. Cada é a diferencia, porque, bueno, a hipoteca aberta
datas o teño encauzado máis ou menos porque teño un apunto. Non, claro, é dicir, eu o que poñería en riba da mesa é que realmente a indefensión dos consumidores en España foi absoluta. Pero a cuestión chega a tal extremo xa de cara dura, de que xa non se pode falar dunha cuestión de decir, non, é que non foron escrupulosos e que forzaron un pouco as normas, non, é que é a vergonza absoluta. O xeito no que as entidades bancarias actuaron neste país compinchadas ou polo menos mentres os poderes públicos, mentres as institucións, os gobernos e demais miraban para outro lado cando non dictaban normas directamente para favorecer eses abusos. Foi o caso das hipotecas, foi o caso das preferentes. A Caixa, concretamente, o banco amigo de todo o mundo, arrastra, entre outras moitas cousas, ser un das primeiras entidades, por falar un momentiño do tema das preferentes. A Caixa é unha das primeiras entidades de España que empeza a comercializar preferentes. E antes de que as preferentes se fagan tristemente famosas, a Caixa ten máis de, se non lembro mal, porque estou precisamente lendo agora un ensayo sobre este tema, creo recordar que son 4.000 millóns de euros. Solamente o que coloca a Caixa en preferentes antes de que salte polo aire o asunto de que as preferentes son unha estafa. É dicir, eu, de verdade, por motivos obvios, eu teño bastante asco a Caixa, pero dentro de que todas as entidades bancarias deste país me parecen gobernadas ou polo menos dirixidas por protodelincuentes, por non pillar nos dedos, que xa sabedes que ata por facer chistes con carne blanco te podes meter nun Cristo hoxe, pero eu penso personalmente que a sensación que teño de que o sistema financiero español está en manos de auténticos delincuentes, pero auténticos delincuentes. Por que foi tan escandaloso que Ada Colau lle chamara delincuente a Rodrigo Rato? Porque o era, porque foi a primeira vez que alguén puxo en riba da mesa que esa xente que é tan respetable ou que aparenta tanta respectabilidade, o que están facendo é vivir a costa de manternos aos demais na ignorancia e na indefensión. Por eso les intentan que este tipo de operacións de maquillaxe, porque realmente, se ti chegas un día ante unha poboación e lle dis que levamos 30 anos cachondeándonos de vos, o normal é que collan as fouciñas e as estacas e vayan a buscarte aí dentro do Parlamento. Mentres tanto tes que dar a sensación de que sigues loitando por eles, pero cada vez eu a sensación que teño é de que o nivel de desvergonza é maior. Este último decreto das cláusulas solo, espero que é vergoñento a todos os niveis. É que eu deme de cuenta hai 2 meses dunha falcatrua, me baixan 4 euros na hipoteca e me subiron o seguro de vida. Te conta? Eu poño xa de base, ti non tes obligación de ter un seguro de vida coa hipoteca. A ti, a lei hipotecaria, se non me falla a memoria, o único que te obliga é a ter un seguro contra incendios. Non, si, bueno, o seguro de vida o fixen eu personalmente para non deixar colgado a filla e a muller en un momento dado, non? Pero, que me fixeron? Me baixan na hipoteca e me suben no seguro de vida. Sí, é que eu teño varios amigos que se dedican á banca profesionalmente. Por sorte están en niveis nos que un todavía non chega ao grado de delincuente. Pero eles mesmos mo comentaban que hai tempo xa que os bancos gañan máis cartos cos produtos vinculados ás financiacións e demais que coas propias operacións financieras, que en teoría é o seu mercado. Hai que pagarlle o soldo á infanta. Hai unha cousa. Non sei se fai falta. Queres preguntar? Sí. Adiante, sigue, explica. No, pregunta e despois contesto. No, é unha análise que miro na explicación que facías político-administrativa sobre o proceso, que me alegro moito de que demandases, porque é unha necesidade de povo. Aparte xa unha deducción, que deixa un marxe para os suíces, aqueles que son amigos dos bancos, ao marxe de trampear a xente, ainda por riba, é dicir, ou non, é unha molestia que se me produce, dicir, claro, ou non quedar unha sentencia clara que xa diga, bueno, isto é un acto delictivo, se vai cobrar tal marxe, unha cuestión máis clara, máis definida. Entón, aparte de todo explicaches que sigue sendo unha parte de roubarlle aos humildes, que iso non ten nome,
é como dicir, lle estás dando marxe a aqueles suíces para que sigan alimentando a corrupción existente, porque aqueles suizos que é honesto, pois, bueno, vai a seguir na súa liña, pero os que non o son, van a seguir na súa liña. Entón, siga aberto, isto é un tema infinito, e ainda por riba, hai unha terceira parte aberta que vai quedar marxe a ver o que sucede. Pero, bueno, eu quería probar, agora non sei se igual se ten un pouco tempo, pero que puxeras igual un caso para pregunto a asociación, porque normalmente traballo en contacto coa xente e me veñen con diferentes casos, como a primeira vez que unha persoa me dixo teño unha preferente e non sei que facer, non? Na liña de activista social, entón, sempre teño que dicir, pois vamos a acudir, vamos a buscar, teño un compañero abogado, pois que me contes igual unha vivencia ou unha anécdota de alguna persoa que sexa un pouco representativo do que desde que unha persoa se decata o problema que ten con a cláusula suelo a cal é a liña de acudir ou das vulnerabilidades que hai no proceso oculto, o trauma psicolóxico, como é na preferente. Como anécdota poño que, bueno, aquelas 4 primeiras persoas que protestaban diante do banco, saiu pois unha persoa que traballaba dentro da entidade e comezou a insultalos para tratar de expulsalos e lles decía, queríais chupar dinero e a cobrar, o sea, ofendendo, insultos, barbaridades que logo un mes despois iso xa non tiña sentido, pero aquela persoa casi consigue humillalos e quitalos daquela defensa, porque aquelas persoas lles miraba que non sabían ben se algo xusto ou non e tiñan parte da vergonza, entón casi son derrotados, que logo se mirou que a batalla tomou outro frente. Pois pregunto por alguna vivencia persoal que queiras comentar, sexa a túa ou calquera outra, para que eu poida entender as vulnerabilidades desto e como un pouco por onde actuar, que se me quedou moi ben explicado coa parte da abogacía e pois, por eso esa consulta, primeiro que non sexa vinculante e tal, pero... Sí, claro. Sí, antes de pasar o micro do que iba a decir, por lo que dixo Óscar antes, nós tuvemos a visita de sindicatos da banca para que fixéramos unha serie de iniciativas parlamentarias, porque agora os propios traballadores da banca teñen moito medo, sufren unha presión terrible e están traballando a maior parte deles, os que son medianamente teñen alma, pois nunha situación moi desagradable, porque agora o negocio dos bancos é vender produtos cada vez máis complexos, porque o valor do diñeiro depositado, como ese clásico negocio de tal, xa non vale o tipo de interés cero, e entón o que lle están facendo é dicir, bueno, pois volve a comercializar produtos similares ao que eran as preferentes, produtos complexos, e entón eles saben, non? Teñen que vender e aquí por riba e se están legislando para que a responsabilidade sexa única e exclusivamente da propia persoa, do traballador, do que venda ese produto individualmente. E iso cara onde camiñamos, porque eu non considero que isto sea unha cuestión de ser honrado ou non, é dicir, pode haber algún xuiz que sexa un héroe, un tipo moi honrado e tal, pero o propio sistema é o que te empuxa a facer eso, non? Non é só unha cuestión individual, que tamén, pero sobre todo é o sistema que te deba facer eso, e o sistema non pode parar, é dicir, o sistema non pode parar, o sistema bancario non pode parar, ten que seguir facendo negocio piramidal, non? Esa é unha cuestión a ter en conta, que non é unha cuestión só de que o xuiz poida ou non, hai xuices que sí, que se plantan, pero sobre todo é unha cuestión de que aquí está montado o modelo así, é moi difícil salirse. Iso por unha cuestión, por lo que dixo antes Cristóbal, xa para reunir todas as preguntas. É certo que o banco pode facerche unha oferta e ti non aceptas, vas ao proceso judicial, podeche facer máis ou menos, eu non sei como van a responder os bancos, se van a denegar todas as peticións dos clientes, se van a ofrecer un 5, un 10 ou un 20. O que sí que sei é que te ofrecen un 20 e neste decreto non hai nada que lle penalice. Nada, é dicir, poden intentar estafarte. Bien, e se te intentan estafar, neste Real Decreto debería haber unha protección para o consumidor. Pero se te intentan estafar, o único que vas a poder facer é volver a empezar con un proceso judicial para denunciar que o banco te estafou e volverte a meter nunha roda, non? Pois gracias pola pregunta. Como situacións, personalmente, podería comentarche varias. Eu se tivera que facer unha
digamos, un perfil xenérico da persoa que se achegou a nos, na nosa experiencia. Para empezar, é unha persoa que non, o sea, que intuye que algo raro pasa coa súa operación ou co seu crédito ou o que sexa, pero non ten claro o que. E non se atreve ou non foi nunca a buscar un asesoramento privado, profesional, digamos, non privado, en moitos casos por medo, digamos, igual é un pouco forte, pero por medo a ser tido por un ignorante. Por medo a esa digamos, ese sentido común xeneral, que ahora é unha expresión que está moi de moda, que decía que leras ben o que firmaches. Que a responsabilidade última que é túa. Non ten nada que ver co tema de que as persoas que teñen ou temos formación xurídica de algún tipo haya escrituras hipotecarias que hai que leras 5 ou 6 veces para decir, pero que leches de aquí? Que firmou este señor? Entón, en moitos casos, a primeira sensación que trasladan é unha sensación de eso, de saber que hai algo que mellor non está de todo claro, que eles teñen hai algún tipo de resquemor ou de medo, pero que hai un certo, digamos, unha certa vergonza, o que decía un pouquiño antes, esa idea de decir, joder, que, bueno, coño, que a ninguén lle gusta recoñecer que o estafar, as cousas como son. O primeiro é asumir que che marcaron un gol, pero a realidade é que, efectivamente, aquí é que xogamos un equipo, por utilizar as metáforas futbolísticas, xa que está hoxe de moda, pois o que temos é, por un lado, a xente que sería un equipo de terceira regional xogando contra unha selección de xogadores do Real Madrid e do Barça, que neste caso serían a gran banca. É dicir, hai unha diferencia entre a información de que dispoñen as dúas partes a que chegan ao contrato que é absolutamente brutal. E ademais, neste país nunca se fomentaron dúas cousas. O primeiro, unha mínima cultura financiera legal para a cidadanía, para a xente da pie, para o povo. Non a houbo, non a hai. Empeza agora a falarse dela. Bueno, habería que discutir os novos proxectos nese sentido, pero aí nos vamos a outro eido para outro día. Pero hai esa falta de formación. Esa falta de formación a moita xente lle xenera esa sensación de ter que ir a pedir axuda. Como vivimos nunha sociedade na que o individual é o guai, os que temos ideas, pois eso, de colectividade e demais, somos eso, como decía Antón, peligrosos marxistas leninistas ou trasnochados ou, bueno, o que queirades, pois a sensación xeneral de moita desa xente era esa, era a de xente que se sente indefensa. En un primeiro momento ven con moitas dúbidas, ven incluso, en moitos casos, desconfiando da propia persoa que lle ven a pedir o asesoramento, porque claro, se me enganou do banco, que levo toda a vida traballando con él, por que non me vas a enganar ti e demais? Bueno, mira, para empezar, pregúntate que gano eu enganándote, se non te vou cobrar un duro. Que gano eu engañándote? Que gañou eu engañándote neste caso? É dicir, hai que vale mal. Pero é normal, é o que nos levan vende durante moito tempo. A mí unha das publicidades máis perversas que se deron nunca a nivel de marketing foi o de tu banco amigo. Tu banco amigo, pero coño, cos amigos non me cobran tipos de interés desproporcionados un día por prestarme 20 euros que non levo para pagar o café. Non funciona así, tu banco amigo. Pero esa idea asentouse na xente. Igual que se asentou a idea que é o que permite que o Tribunal Supremo Español poda poñer en riba da mesa unha sentencia na que di fantástico o tema este... Perdón, que se me foi... Que perdí no filo. Banca amiga, iba por aí. Sí, efectivamente. O Tribunal Supremo que di que non se pode poñer en risco a estabilidade do sistema financiero. E claro, todos temos na cabeza que vimos uns anos moi malos, unha crisis financiera moi grave e demais. Claro, non queremos volver a eso, non queremos. Entón, claro, está ben que se proteja o sistema financiero, porque cando hai o sistema financiero ou se portan mal os rapaces, pois a verdade é que as pasamos todos bastante duras. Entón, ese sería, dende o meu punto de vista, a característica principal de moita da xente. Por un lado, nun primeiro momento, a ignorancia, é dicir, non saber sequera que
que teñen firmado unha cláusula solo. Ou un IRPH, ou, que che podo decir eu, por exemplo, outro caso tamén bastante gráfico, que tamén viñamos falando e xa máis evadora cando viñamos de camiño. O tema das comisións por descuberto. As comisións por descuberto que se devengan de 30 euros sistemáticamente por un só euro que a ti te queden números vermellos na conta. E, bueno, pois eu que traballo con bancos, por desgracia, no meu día a día, me teño atopado con eso, con que por descubertos de 1 euro ou 2 se venga unha comisión íntegra de 30 euros. É dicir, un 1500% sobre a débeda real. Dicir, claro, pero todas estas cousas son prácticas comuns. E a xente onde vai buscar a información? O banco. E no banco que lle van a decir? Que está todo perfecto, claro, efectivamente. Non lle van a decir estou me rindo de ti na puñetera cara. E cuidado, que en moitos casos que ni siquiera a xente do propio banco sabe o que hai. Dicir, isto é dramático. Como moitos dos empregados de banca que estiveron colocando estes produtos, eles pensaban estar perfectamente formados sobre o que estaban vendendo. Digo xo ademais, porque teño un amigo que está nesa situación, que está un tío na casa cunha depresión de cabalo, porque despois de estar non sei canto tempo vendendo preferentes e demais, pensando que estaba perfectamente asesorado e sabendo que estaba vendendo e demais, acaba de descubrir que leva 5 ou 6 anos enganando xente. Colle unha baixa e marchou para casa. Por qué? Bueno, porque a ética e demais tamén forman parte de algo disto. Pero estou de acordo con Antón. Penso que a parte dele de máis eu, creo que é unha película de hai un par de anos ou do ano pasado, que é The Big Short, La Gran Apuesta, na que hai un momento da película que un dos personaxes fala un pouco dos tíos que viron vir a crise e gañaron unha cantidade absolutamente monstruosa de diñeiro coquela. E hai un momento no que o tipo di, se volvera a repetir a mesma situación, pasaría o mesmo. Porque é o propio sistema o que levou as entidades para manterse a flote na súa competencia entre unhas e outras, empezar a colocar produtos nocivos, empezar a facer este tipo de prácticas e demais, e co segundo efecto perverso que iso ten, que normaliza o que por definición tería que ser unha situación excepcional, que un banco tome unha decisión na que ti estás estafado. Ti, eu, calquera, vamos. Entón, para mí, definindo o perfil, ese sería o primeiro. Despois, unha vez que pasa esa primeira etapa, a xente, digamos, que había a que se empoderaba, por decirlo de algún xeito, tomaba conciencia do problema, empezaba a espallar por aí, se convertía, digamos, no mellor marketing que podes ter para calquera cousa. O mellor marketing non é a expresión máis adecuada, pero era o que iba e falaba coa xente do seu entorno e lle decía: tú tienes mi hipoteca, tráemela, que eso hay que verlo. Que es que yo me he puesto algo que te están tomando el pelo. Claro, moita xente non tiña cláusula solo, pero tiña un IRPH, pero tiña preferentes, e ni siquiera o sabía. Entón, nesa segunda fase, digamos que desperta a conciencia da persoa de ter sido enganada, e hai dúas reaccións. Moita xente, unha vez que tomaba conciencia disto, se retiraba para a súa casa, bueno, vou intentar solucionar o meu e marcho. Isto era o que, por lo menos a nós, a nivel de loita de día a día, sempre nos pasaba factura. Cando ti axudas a unha persoa, esa persoa desaparece, deixa de dar señales de vida. Isto pasa, porque, como falábamos antes, todos ao fin e a cabo estamos educados para ser individualistas, costa desaprender iso. E despois o extremo inverso, o que che decía, o que non solamente vai facer campañas, senón que se suma a plataformas, senón que está participando en todos os actos, que se activa, que espalla toda a información que pode, en redes e demais. Eu non son moi amigo dos medios de comunicación porque sei que manipulan, pero as cousas como son. Os medios de comunicación de Vigo e do entorno de Vigo, co tema da cláusula solo, fixeron un traballo. Mira que me da reparo decir isto, pero exquisito. A información, sobre todo, o acto máis pequeno que fixo a plataforma de cláusula solo, por pequeno que fora, tivo unha cobertura. Isto realmente o que puxo en riba da mesa é que, digamos que había conciencia de que era un problema social.
Empezaba a haber ese cambio de mentalidade. E moita xente tamén, a través da prensa e dos medios, chegaron a este tipo de cuestións. Unha anécdota que vos comento, e con isto remato, que estou enrollando moitísimo, foi un tema que vos comentei antes, e que o Banco Popular chegou a demandarnos como plataforma. Porque dixeron que fixéramos 300 chamadas a un call center na mesma mañá, e que iso que era acoso, claramente. E entón plantexaron unha demanda contra dos nomes que coñecían dos integrantes da plataforma. Podía haberme tocado a min tamén, pero tocoulles a eles. Realmente eles sentiron unha presión e defenderonse, por suposto. Por suposto que se defenderon, igual que se defenderon contra a PA e contra todas as organizacións da sociedade civil que os sinalaron co dedo. Porque realmente, digamos que son como sombras. Se ti lles botas luz en riba, desaparecen. Esa perversión coa que xogan, ese engano, eses términos tan complexos, esa economía que parece que ao final nós estamos ao servicio do sistema económico e non o sistema económico ao noso servicio, que como eu aprendí en economía, pois puxo en riba da mesa que había unha actitude, que había un abuso. E, por suposto, o sistema defendeuse con todo o que puido. É dicir, a PA os denunciaba por entrarlle nas oficinas, a nos eso por as 300 chamadas que aparentemente fixemos dende 300 números distintos, porque sabían que éramos nos. E, bueno, a verdad, os xuíces non vai con segunda sisa, pero tenden a ser así como bastante asépticos, e demais, a cara daquel home naquel xulgado era pavela. Sí, pero ustedes se lo preguntó, ¿no? Se lo lleva a preguntar, ¿usted se sintió amenazado? Hombre, por supuesto, dice usted, pero usted no está en una oficina. Y esto no se hizo en un call center. Hasta este punto de delirio llegó a cuestión. Pero por la tua banda, lo que me preguntabas, primeiro, desconfianza, medo, toma de conciencia de que existe o problema, acción ou non. E esa segunda parte, para min, sempre foi a máis dura de todas. Non sei se che contestei a pregunta, que sei que me estendí un pouco. No, moi ben, moitas gracias. Era eso o que buscas. Sí, gracias, sí. Algo máis que queres preguntar? Bueno, unha cousa. Este Real Decreto, que a mí me parece moi confuso, non entendo moi ben, parece que se asusta de verdade ao dereito da normativa europea. E que posibilidades hai de que esa proposta que fai agora a Marea de que haya un intermediario en ese consenso posible consenso entre o banco e o cliente, que posibilidade hai de que exista unha figura intermedia que module entre as dúas bandas, sin necesidade de chegar a un suicio, entre comillas, non? Por eso me parecía a proposta, non? Que facía... Seguramente o que fora confuso é a miña explicación. O decreto, podo criticalo moito, pero é moi sinxelo, moi clariño. É dicir, o esquema é que o banco ten que informar a todos os consumidores que teñan a todos os clientes que teñan unha cláusula chan e ten que facer chegar a información. Un dos defectos que ten é que tampouco di como, non explicita como, cal é a información e onde a ten que dar. É pouco preciso neso, pero ten que informar o cliente que sabe que ten cláusula chan, porque lo di o banco, o reclama ao banco. E despois o banco pode non contestar que para o banco non considera que sexa esa cláusula abusiva e, por lo tanto, lle di que non. Acabouse aí o proceso xa. O banco pode calcular unha cantidad e facerle unha oferta ao cliente. E o cliente pode aceptar ou non aceptar, non? Se o cliente non acepta, pois tamén se acaba o procedimento extrajudicial e pode ir á vía judicial. E se o cliente acepta, pois normalmente se lle ingresa o diñeiro e acabou a cousa, o proceso aí. Ou pode incluso aceptar, non entregarlle o diñeiro e non pasa nada tampouco, que é algo que a mí me sorprendeu, que non tampouco teño formación xurídica, non? Ben,
non contempla ningún tipo de arbitraxe. Vou facer un inciso. Neste caso, se finalmente non entregar os cartos, poderíamos demandarlos por incumprimento contractual. É dicir, hai un laudo, un arbitraxe, e hai realmente un título que é executivo e que se podría executar para que reintegre os cartos. É dicir, no momento que se firmou o acordo, realmente, se non reintegra os cartos, eso podese exixir judicialmente. Sí, no, estou referindo só ao Real Decreto, sí. Digo que podes despois reclamar ao judicial, pero no Real Decreto expresa como pode poñer fin ao procedimento extrajudicial e esta é unha das posibilidades. Como diste, despois se poderá reclamar judicialmente, non? E non contempla ese arbitraxe. Isto é unha legislación básica estatal, nos non queremos que se vaya a cambiar nada desto agora, a estas alturas. O que sí que volvimos a propoñer é que o propio Instituto Galego de Consumo faga unha campaña e poña recursos tamén de asesoramento da xente, dos clientes. É dicir, que poña xente o mismo que van facer a plataformas e asociacións que van facer eso, pois que o Instituto Galego de Consumo poida estar activamente facendo esa información, pero xa non vai a ser posible que haxa esa figura de arbitraxe que nos creemos necesaria. O arbitraxe a veces pois ten moi mala prensa, porque depende como se faga tamén, non? Eso é evidente e como sexa, pero eu me refiro a unha figura dun organismo público entre o banco e o cliente que poida verificar as actuacións do banco frente ao cliente, non? Normalmente que a relación de forzas, como se decía antes, aquí está moi desequilibrada e, por tanto, que necesita máis amparo normalmente o consumidor. E iso é un pouco que agora se podería facer. Anunciouse aquí que sí que o Instituto Galego de Consumo iba a facer unha campaña informativa, etc. Non sei se efectivamente se está... Eu non sei se se está facendo ou non, pero creo que sí debería ter un papel activo. Bueno, non des máis preguntas. Non? ¿Queredes algo máis para decir? En principio, creo que está solventada a cuestión. Non sei se teño que matizar algo. Sí. Bueno, antes deste Real Decreto, o procedimento era facer un escrito a atención xeral, a atención ao cliente, esperar un mes, se en un mes non había contesta por parte da entidade financiera, ibas ao Banco de España con outro escrito e el modulaba, é dicir, que terciaba entre o banco e o cliente, pero agora, con este Real Decreto, non se pode facer ese tema. É dicir, que directamente te mete o banco e o cliente. É dicir, a mí me parece un Real Decreto moi fastidiado para xente. E tamén me sinto moito que un Parlamento onde hai unha maioría que casi de esquerdas que haya aprobado unha cousiña, un decreto que pode, de alguna maneira, non beneficiar de todo a certos conflitos, non? Pero, bueno, é un pequeno matice. O mellor está aí... Foi o PP, Ciudadanos e PSOE. Apoyaron o PP, Ciudadanos e PSOE. O decreto é do goberno. O decreto que... Non, é do Parlamento. Non, sí, é do goberno. Pero foi pactado entre o PSOE, Ciudadanos e o Partido Popular. Non houve debate parlamentario. Sí que houve, no Congreso dos Deputados. No Congreso dos Deputados houve... Bueno, non houve debate no pleno do Parlamento, pero houve unha negociación. De feito, houve un borrador inicial e o PSOE despois non aceptou e tal, e depois se sumou Ciudadano. Digo que... Bueno, pois é que agora está a entidade financiera e o cliente. E antes deste Real Decreto ainda podía intervir o Banco de España, bueno, entre... Vale. Sí, que de feito que falábamos Óscar e Maiseu, que no tema das comisións por descoberto, normalmente a entidade, o SAC, directamente contesta negativamente, dicindo que non corresponde, e realmente o Banco de España é quen acaba coa súa propia doutrina, a que xa leva anos reiterando, de que realmente é unha comisión abusiva e que se reintegra. E ao final os bancos acaban reintegrando.
E, bueno, e agradecer a toda a xente que agora estamos intentando reclamar esas cláusulas solo, porque antes estiveron aí dando, reivindicando loitando moito, eso de moi agradecer. É un esforzo moi grande de moitos anos, ademais, non? A lo menos 4 ou 5 anos, non? Peleando este tema. Por suposto, eu non son ninguén para aceptar o agradecemento en nome pero da é xente. un pouco xeral, Pero eu teño unha visión. E estás aí como representando un pouco esa loita. Enténdeme o que quero decir. Moi agradecido polo comentario. Pero eu entendo que todos formamos parte dun mesmo todo. Nos demos esta batalla. Outra xente dará outra. É dicir, e ao final realmente esa sucesión de pequenas batallas eu me quedo coa idea e o que me dá polvos para seguir adiante de que, o que decía, hoxe tocounos a nós defender esta, mañá alguén defenderá outra e nos protexerá a nós, que ni siquiera nos enteramos desa. Para mí é a mellor maneira de ver este tipo de cuestións. Estamos nunha sociedade individualizada, pero todavía o traballo colectivo e demais todavía funciona. Ogallá podamos seguir así, non así, senón moito mellor, pois moitos anos no futuro. E sobre todo isto porque se ha dado un momento de unha gran crisis económica. É dicir, isto fai 10 anos pasaría un pouco desapercibido.